O Obradoiro de Emprego Forme 20 de Vilagarcía forma 20 alumnos nas especialidades de carpintería e atención sociosanitaria. Nesta segunda ensinanza, os estudantes atópanse cun problema. A Xunta non recoñece o título da súa modalidade. Os participantes piden ao ente autonómico que recoñeza a súa titulación para poder acceder ás bolsas de emprego autonómicas. Esta petición lle trasladaron ao novo delegado da Xunta en Pontevedra que hoxe visitou as súas instalacións. Luís López quixo poñer en valor a importancia destes obradoiros. Para a Xunta de Galicia, pois o que é todo o proceso de formación e inserción laboral é importante. É máis neste momento con o escenario da COVID, onde, lóxicamente, pois, o prioritario é a saúde de todos, a protección da saúde de todos os galegos, pero sí tamén o que ten que ver con emprego. Os participantes do Obradoiro reciben unha prestación á vez que se forman. Ademais, toda a vila se beneficia das súas prácticas. Que ocorre? Isto tamén vai a conlevar beneficios, non é só a formación que adquiren o alumnado, senón beneficios que vai a repercutir en obras e determinados servicios públicos do Concello de Vilagarcía e que van a poder tamén percibir ese beneficio pois todos os cidadáns de Vilagarcía. O Concello aposta por estes módulos buscando dar unha maior saída laboral aos participantes. A carpintería, os traballos manuais e de mantemento sempre van a ser necesarios, e na nosa cidade o sabemos ben, así que entendemos que vai a ter saída, e por suposto a atención sociosanitaria, ahora máis que nunca nesta crise sanitaria, sabemos que é máis necesario que nunca. Falamos moito pois de dependencia, de atención aos nosos maiores, de atención a aquelas persoas que necesitan máis cuidados por parte da administración, así que parece que as persoas que reciban esta formación pois van a ter unha probable saída laboral. A boa elección dos obradoiros aumenta as posibilidades de inserción laboral dos participantes. Na edición anterior, a empregabilidade estivo por riba do 80%. Ambas administracións continuarán colaborando para poder axudar ao maior número posible de persoas desempregadas.